Van facer 50 anos de casados agora, nada, en nada, non? O 10 de agosto, contame aquí María José. Bueno, imos coñecer a esta parella maravillosa que vamos aquí un anaquiño con eles, María José e Manolo. Estámoslo vendo, María José. Estamos, parece que en un apartamento, pero oyes... Este é como un apartamento pequeno. Ten 2 habitacións independientes e ten un baño independiente que cada un está no seu lado e non molesta a ninguén. Logo ten unha cociña, ten unha grande nevera como se estiveras na casa, un microondas, aquí non falta de nada. Levamos os nosos platos, a veces estamos de camping e outras veces comemos aquí. Hai pisos, oyes, que poden ser do mesmo tamaño incluso, non? Que esta autocaravana. Isto é moi bonito, pásase moi ben porque paras onde te dá a gana e non tens que pedir permiso a ninguén. Mentras que se vas de hoteles, pois xa non é o mesmo, tens que te adaptar a aqueles condicións. Imos seguir descubrindo este mundo sobre 4 rodas, imos a coñecer tamén o teu marido, non que deixámoslo aí fora. Mirad o que vos vou enseñar agora, amigos da casa, vide por aquí, a ver se o noso compañero Tubillo non a fuciña, a ver por aquí, vide conmigo, e mirad a donde vos levamos agora. Estamos aquí a vosa casa, que maravillosa, en Oleiros. Imos por aquí que temos o teu marido Manolo. Manolo, estás aí, bueno, xa dicíamos 4 rodas, vamos poñer por aquí, pero 2 máis que levas aquí neste... Sí, 2 máis, sí. Unha bodega que levas aquí. Máis ou menos. É que iso mecánico, a ferramenta non me pode faltar. Pero que cabe de todo nesta autocaravana. Claro que cabe. E dicíamos, por que escollestes esta vida así máis nómada, non de hoteles? Porque para nós é moito máis cómodo o que facemos. Para viaxamos, gracias a todo isto que facemos, conocemos media España, pueblos casi que non conocía nin en televisión. Claro, porque vas parando... En outros sitios, paramos, preguntamos, nos informamos, no estranxeiro igual. En que parte do estranxeiro? A ver, pónteme por aquí, María José, onde estivestes no estranxeiro? Pois mira, estuvimos en Suiza, estuvimos en Alemania, estuvimos en Francia, en Montecarlo, Mónaco. E non botas de menos cando estás por alá, por ese país? Non botas de menos algo? Diste, a tranquilidade dun hotel ou ter máis espacio? Non. Por que? Non, porque xa che dan todo feito. Hai algún camping en Italia, en Roma, que é o máis bonito que vin. Con uns servicios pequeniños pos nenos, todos decorados. Eso non hai aquí. Hai cousas moi bonitas fora, Hai que conocer todo. Vos recomendándonos, e con isto xa despedimos, Manolo, a vida sobre 4 rodas. Eu estou encantado, como podes ver, acabamos de chegar o domingo, este fin de semana solamente vamos a salir algún día. Pouco porque acabamos de chegar, non? Hai que descansar un pouco tamén. Pero vamos, a mí me encanta isto, decidimos, mañana salimos, eu sempre tiña a punta para salir. Esa liberdade que dá a autocaravana. Bueno, pois gracias aos dos por atendernos. Non marcho, que eu me quedo na autocaravana se me deixades. Non hai problema. Veña, compañero, xa topei viaxe, veña, ata logo, marcho con eles. Ata logo, Fátima. Bueno, pois está claro que eles son uns amantes, non, deste xeito de viaxar. Claro, agora debatimos, Bernardo, porque pros que somos como a min un pouco que nos gusta planificar isto de, non, mañá xa 6 o viaxamos, pois hai que ver. De momento, Bernardo, contanos un pouco, porque hai algún xeito ata económico, non, de customizar estas caravanas, que baratas tampouco son. Se queremos levar a nosa casa sobre 4 rodas, temos varias opcións. Unha delas podemos comprar a autocaravana como tal, autocaravana nova, con todos os extras incluídos. Hai unha marca chinesa de pequeno tamaño que poderíamos considerar gama económica e que a partir de 40.000 euros a poderíamos ter unha máis ben pequeniña. Na gama media estarían entre 62.000 e 77.000 euros e despois teríamos unha gama máis alta de autocaravanas con todos os extras incluídos de a partir de 120.000 euros. Estaría despois o mercado de segunda man. Entre 13.000 e 25.000 euros poderíamos atopar unha autocaravana. Pero temos outra opción. Cal sería? Pois camperizar unha furgo, algo cada vez máis de moda, comprar unha furgoneta de segunda man a que hai que aplicarlle pois uns traballiños extra. Por exemplo, illar e revestir, ou con lá de rocha ou con madeira, son os materiais que máis se adoitan empregar, habría que sumarlle o prezo da furgoneta 1.500 euros. Mobiliario e equipamento, os mobles a medida, os armarios, a cociña, a cama, sumamoslle 2.500 euriños máis en riba, instalacións de auga e de electricidade, o bombeo, o fregadeiro, o retrete, outros 2.500 e climatización e ventás, o que serían as lumieiras, as claraboias, ese sistema para ter un poquinho máis de luz na nosa casa portátil, engadiría outros 1.100. Estes son os gastos máis grosos, vale? Pero o certo é que camperizar unha furgoneta por 8.000 euros hoxe en día
é barato, é moi barato. E a isto habería que sumarlle, María Martínez ben o sabe, outros 2.000 euros para homologala. Claro, estos son como os gastos de partida, logo xa, efectivamente, María, que ten unha autocaravana, creo, Sí, no, logo xa tes o teu hotel sobre rodas. Claro, é unha maravilla, a verdade é que é unha maravilla. Nós empezamos, hai 20 anos que somos furgoneteros, empezamos ca furgoneta, camperizamos a nosa furgo, e logo xa vas buscando máis comodidades, xa compramos unha caravana millor, viaxamos con o noso can, a libertad que che dá de despertar aí, sin programar nada. Ti marchas hoxe o sábado á noite, acabas de traballar, marchas ca túa caravana, despertas pola mañá nunha playa, non necesitas nada, 4 cousas na nevera e non necesitas nada. A vos que vos parece, Ana? Mira, eu a única vez... A cara de desaprobación de Ana Calloso. No, é que, a ver, eu só dormi unha vez nunha tenda de campaña na miña vida e estaba Alba Mancebo moi preto porque somos moi colegas. E non vai conmigo, non, eu son moi cómoda, moi de hotel, hostal, non ten que ser unha cosa de 5 Pero estrelas. Ana, vas cos teus cans, ca comodidade que che dá a furgo, non gastas un duro. Alba, Hoxe ti tan como moi ves? moi Non me cómoda. convences, No, xa a A ver, aquí temos de momento os dos extremos. Alba, ti como ves? Eu a medio camiño entre unha e outra. Non me parece, Bueno, mal. non me Abominable parece. como Eu, por Ana exemplo, sí que, claro, eu, por exemplo, sí que a campos sen ningún problema, non teño fallo, non é como a Ana, que fui unha vez de tenda de campaña e dixo, na Carballeira de Zas, e Na dixo, Carballeira nunca máis. Nunca máis, no. Pero, Son un pouco das túas, Ana. pero Sí. despois eu adáptome realmente. Na caravana, nós tamén hai un par de anos que sí que collemos caravana, por exemplo, para ir ao Entroido, que é unha maneira fantástica de visitar todos os puntos clave deses entroidos maravillosos que temos ao sur de Ourense. É moi ben. E logo Era pandemia tendes a pa aquí, sensación de que cada vez hai máis, que eu non sei se haberá un momento que haberá que legislalo tamén un pouco, non? Por exemplo, onte comentábamos en Vigo, Praia do Bao, onde non é doado aparcar dende o ano pasado, está todo copado polas autocaravanas. É dicir, aí haberá un momento que haberá tamén que... Cando a non? xente di que se pode, claro, arrancas un día e vas onde queres, non vas onde queres, non todos os puntos están habilitados para poder parar coa túa autocaravana. Isto que tamén a xente o teña un pouco en conta. Non digo nuns meses do ano que non hai tanta xente, pero no verán pois non podes poñer a túa autocaravana onde queiras, non? A ver, hai que Claro. convivir todos, temos que convivir todos, non podemos Que, por aparcar en certo, cualquier querida sitio. Alba, ti crees que un tema como este das caravanas, das autocaravanas, pode ser materia do máis viral? Podes elevar o humor tamén? Porque aí Seguro- tedes que falar Estou de segura todo. de que hai moitos vídeos graciosos con cousas que pasan nas caravanas. Hombre, que buf. Porque xa che digo, caravanas grandes, meterte 6 persoas nunha caravana como Sí, teño feito sí. eu, aí dá para momentos É o virais. momento das xa quendas vos da digo. ducha, non? Que limpa, Limpar non? o baño. Vaciar o Quen váter, conduce. quen vacía o váter, porque eso, Quen a xente baldeira as pensa que augas. eso. Que, por certo, no programa, Alba, cal dirías que son como os temas que máis abundan, non? Porque, non sei, os máis recurrentes. Claro, hai un pouco de todo, pero o certo é que tamén imos moito aos temas básicos. Eu sempre digo, un clásico